Bo día a todas, bo día a todos, isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Un programa, un podcast, que é posible gracias á súa grabación nos estudios de Galéxico, a túa empresa de psicoloxía e formación no centro de Ourense. Un servidor que fala, xa sabedes, Borja Rodríguez, e comigo está David Pérez. Bos días. Bos días a todo o mundo. Hoxe seguimos calxeira dos programas de política para as eleccións do 12 de xullo e hoxe entrevistamos ao señor don Pepe Araujo, candidato por Ciudadanos. Bos días. Bo día. Gracias por vir. E comenzamos a entrevista cunha... Felicitarvos por a idea, me parece boísima. Moitísimas gracias. Comezamos a entrevista cunha pregunta que eu penso que é importantísima. Como afronta vostede e o seu partido as eleccións que veñen nun par de semaniñas xa? Bueno, pois con moita ilusión, intentando estar en contacto coa sociedade, sobre todo con aqueles que nos reciben. Ahora, por exemplo, veño de estar co Colexio de Economistas, non? E así levamos un montón de días intentando ir a rincóns da cidade, da provincia, falar cos que están ao pé do cañón, intentando quitar esta provincia adiante, non? Nos damos de moita importancia aos autónomos, ás pequenas e ás medianas empresas, por eso vos felicito por esta iniciativa, porque aparte de darnos a nosa oportunidade de falar, pois para vos tamén é unha forma de darvos a coñecer e de quitar adiante, e dá gusto de encontrar xente, saben, que teña así ilusión e ganas de facer as cousas. E nós estamos así, conectando coa xente na rúa, temos un punto informativo na Rúa do Paseo, e logo desplazámonos pola provincia todos os días. Inda onte estive no Ribeiro falando cos comerciantes do Ribeiro, estivemos por Carballiño, e bueno, e así un largo etcétera, en Celanova, en Allariz, intentando chegar a todos lados, non? Unha campaña moi intensa. Como foi este reenganche? Porque dicía David que nos iniciamos unha xeira de entrevistas a candidatos para o Parlamento, tivemos xente do BNG, do PSOE, Ourense mellor non vai ao Parlamento, pero bueno, tamén viñeron a dar a súa opinión, pero foi interrompida pola crise sanitaria. Entón, eu quería saber como é esa sensación de estar en plena campaña e dicir, ostra, que parar porque é unha pandemia mundial. Pasan 2 meses, 3, e comezamos de novo. Como é esa sensación? É moi extraño, a verdade que te sientes moi raro. Eu vivín bueno, quer dicir, que eu penso que todos somos diferentes, hai un antes e un despois nas nosas vidas con respecto a esta situación, e muda todo, non? Muda a forma de ver a vida, muda a forma de conectar coa tua familia, cos teus amigos. Eu, por exemplo, non sei que vos pasaría a vos, pero eu agora teño máis ganas de estar con meus amigos, teño máis ganas de estar con a miña familia, sobre todo con aqueles que non ves. Teño máis ganas de tomar café, teño máis ganas de ir ao gimnasio. O primeiro día que fui ao gimnasio me pareceu creo que nos pasou a todos, alucinante. Teño ganas de facer cousas que antes non lle daba ninguna importancia. Por exemplo, son adicto ás termas, por exemplo, onte estive en Presigueiro e cando acabei o que vos contei, que fui a visitar os comerciantes de Ribadavia, e me parece un luxo asiático. Todo iso fai que percibas as cousas de outra maneira. As campañas son importantes porque hai un grupo de indecisos que son os que nos diriximos todos os partidos para convencelos do noso programa electoral. Hai moita xente que xa o ten moi claro, que lle digas o que lle diga van a votar a quen teñen previsto, pero bueno, eu, por exemplo, esta campaña vexo dunha forma diferente a todas as que levo vivido, e levo vivido son as cuantas. Non ten nada que ver, porque non hai o que estábamos acostumbrados de mítines multitudinarios, eso non existe, vale? Todos os partidos colocan a xente de forma que parezca que van moitos, pero realmente son moi pouquiños. E nada, e se fai máis en redes sociais e se fai máis nos medios de comunicación. Desde o meu punto de vista, así, por eso nos estamos tirando moito de redes sociais, porque somos un partido con poucos recursos e intentamos chegar a un sector da poboación a través do que nos facilita Instagram, Facebook e demais, non? Sí, non sei se querías preguntar algo. Oye, se me enrollo moito, decídemo, porque o mellor... Quería tirar un pouco máis esta pregunta, pero quería preguntar... Canto dura isto? Pois aproximadamente 25-28 minutos. Moi ben. Ok, ti se tens que marchar? No, que va, por curiosidade. Vale, quería tirar un pouco máis a pregunta. Como crees que influiu a crise sanitaria? Explícome, crees que a xente se volve un pouco máis conservadora, é dicir, de votar un pouco máis aos partidos que xa están xestionando, ou crees que influe cara a xente no senso de buscar un cambio, que vai volver a xente máis, isto hai que cambiado, hai que votar outros partidos? Pois mira, o Partido Popular está intentando trasladar esa mensaxe de medo para que a xente sexa máis conservadora e lles vote a eles.
pero realmente debería pasar todo o contrario, porque se ti falas cos sanitarios, eu estuve a semana pasada reunido cos representantes de todos os traballadores do complexo hospitalario, de todo o que ten que ver coa provincia de Ourense, e dá medo escoitar o que din. E realmente, ahora mesmo, si siguen gobernando os mesmos, teño que decirvos que non teñen un plan se hai un rebrote, non existe un plan. E iso, desde logo, non cumple para nada con ese mensaxe que están intentando trasladar de vótennos a nós que somos unha garantía. Garantía de nada, non teñen ningún plan. É espantoso o que escoitas. E isto non o digo eu, que son a oposición, e neste caso pode ser interesada a miña opinión. Isto dicho, as enfermeras, os celadores, os médicos, toda esta xente que partiuse a cara por defender a nosa saúde durante todo o confinamento e que non tiñan medios, porque en algún caso armáronse de inxenio, recordade que anduveron con máscaras do Decathlon, por exemplo, non? Sí, ou con bolsas de plástico, sí, porque non lles daban medios, non? Entonces supoñíase que iba a haber unhas previsións e tal, podemos decir que ahora mesmo non hai ningunha previsión, así que eu penso que o que nos este escoitando tendría mellor opción en calquera outra formación, e evidentemente vou a defender a miña porque a considero a mellor e lle vou a pedir o voto para Ciudadanos, non? Vale. Pero bueno, cada un despois fará o que teña que... Nun tuit, a xestión da crise do Estado. No caso do Estado, improvisación pura e dura. Vale, aparcamos un poquinho o COVID, que creo que todos estamos un pouco fartos de falar de, non? Pero tiñasme que preguntar, no caso do Estado, improvisación, e no caso da Xunta, moita sorte tiveron, moita, porque afortunadamente en Galicia hubo un nivel de contagiados moi baixo. E no caso do Concello? E no caso do Concello, nada, non fixeron absolutamente nada. O Concello de Ourense se limitou a ofrecer unhas axudas aos autónomos que están por ver se chegan. Vale, agora sí, aparcamos o COVID xa. Ben, resumo de 11 anos de Feijóo na Xunta de Galicia. A mí tócame falar de Feijóo en Ourense, non? E eu penso que o mellor que reflexa esta situación unha pancarta que lle colocaron nos Peares, donde decían os veciños dos Peares que non o representaba, non? E iso é porque Feijóo presume de ser dos Peares, e ti vas aos Peares e podes ver cal é a evolución dos Peares nestes últimos anos, dunha localidade que conecta dúas provincias que están totalmente abandonadas, que é Ourense e Lugo, as provincias do interior. Nos estes días, a través de vídeos coa frase Alberto que, preguntámoslle nas redes sociales que pasou con todos os incumplimentos que foi tendo coa provincia de Ourense e coa cidade de Ourense, porque de todo o que nos prometeron non cumpliron absolutamente nada nos temas importantes, o transporte metropolitano, no que ten que ver cos complexos hospitalario, cos medios para os que ali traballan, o balneario que nos iban a construir na cidade, e así un largo etcétera de cousas que prefiero que vaya desvendo estos días, pero, oye, non sei se... Están nas vosas redes sociais, entendo. Calquera persoa que quera ver, que sí, está nas o Alberto que como se dice, hashtag, un non? hashtag, sí. Sí, en este caso, non sei vos, pero eu intentei outro día irme a dar un baño ao que o parque acuático que nos prometeron en Monterrey, fun co meu flotador ali a pasar a tarde, atopeime con a porta cerrada, non? Entón, con respecto á provincia de Ourense, porque nos estamos vendo tamén que existe un clima de crispación, non? Só hai que ver tanto na Xunta, como no Estado, como mesmo no Concello. Cales son as propostas de Ciudadanos con respecto á provincia de Ourense de cara á fuga de empresas? Porque todos vemos e somos conscientes de que moitas empresas que están hoxe en Galicia están migrando cara ao norte de Portugal. Que propón Ciudadanos para tallar este tipo de conflictos? Pois mira, nós pensamos que a administración ten que ser unha administración áxil que non lle complica a vida ás empresas. O que fixeron nos últimos anos na Xunta de Galicia, un grupo de burócratas foi crear normativa sobre normativa sobre normativa que fixo imposible non, porque hai unhos heróis por aí que son os empresarios que saíron adiante igual, non? Pero que fixo moi difícil que se asentara no noso territorio empresas, non? Aínda así, nós, por exemplo, contamos con varios polígonos no término municipal de Ourense e na provincia de Ourense de xente que o está facendo maravillosamente ben, Hai que irse ao polígono daqui de Monterrey, hai que irse ao polígono de San Cibrao, hai que irse a calquera dos polígonos que temos nos concellos limítrofes e atoparaste xente que sin axuda da administración está vendendo o seu produto para todo o mundo, vale? Pois pensamos que a esa xente hai que axudala.
e que hai que facilitarlles a vida, non complicarlle a vida, non? E despois temos que tirar das potencialidades de Ourense. Ourense é a provincia cascato das 5 denominacións de orixen, e se falas cos colleiteiros, nós falamos tamén estes días con eles, están completamente abandonados por parte da administración. Non lles prestan atención a pesares de intentar facer un produto, o dos colleiteiros, que é un produto que os diferencia no mercado, porque fan produtos exclusivos que se poden vender a un precio superior, por lo tanto, dotas de un valor a ese territorio e permites que xente viva del, non? Pero falamos de infraestructuras, falamos de burocracia cero, cales son os puntos dos que falamos? Pois mira, todo é importante, pero ti, por exemplo, se eres do barco de Valdeorras, o que vas a pedir é que che conecten o barco de Valdeorras coa cidade de Ourense, porque ti ahora mesmo non tes a mesma ventaxa como veciño do barco que pode ter un veciño de Celanova, non? Ou un veciño de Muiños non ten a mesma capacidade de maniobra que un veciño de Barbadás. Entonces o que temos é que cumplir coas infraestructuras. As infraestructuras son básicas, non? A chegada a alta velocidade é básica, non? Para o asentamento da poboación. Pero despois hai outras cousas que son que se tú pos en valor, por exemplo, o noso rural, e se pos en valor como funcionan outros países o sector forestal, e permites que a xente que viva deso, evitámonos varias cousas, entre elas que ardamos cada brao, non? Pero aparte que haya xente que se fixe na poboación neses lugares onde hai un poder increíble coa madeira. O sea, que nós o que estamos a decir é que temos que poñer en valor o noso, o que temos xa, porque ás veces tes que andar inventando cousas cando realmente en Xinzo da Limia tes uns agricultores que están producindo xa, que o que tes que facer é axudalos, e despois o que ten que facer a administración, concretamente en Xinzo da Limia, é permitirlle evitar que morran envenenados os veciños da Limia, porque ahora mesmo teñen contaminadas durante moitos anos de desidia da administración as súas aguas subterráneas, e hai un índice de cáncer superior en Xinzo da Limia que no resto do territorio, non? E para iso é a administración a que ten que depurar as augas, os ríos, as fontes, quero dicir, eso é o que ten que facer a administración, e non lles andar complicando a vida. Tú non lle podes pedir a un granxeiro que asuma el o coste de depurar constantemente o que el xenera, porque ahora mesmo temos un productor, por exemplo, como Coren, non, que xenera tantos postos de traballo, e que xenera tamén e que asenta a poboación no rural, e o que non podes amargarlle a vida, o que tendrás que darlle medios precisamente para que ese home, ese empresario, poda seguir facendo ese traballo. Por lo tanto, nós o que pensamos é que a administración debe estar para facilitarlle a vida e non para complicarlle a vida a xente, non? Medios e non dificultades. Claro, porque para abrir isto, ahora empezan uns que se teñen garantizado o salario a final de mes, empezan a complicar a vida para pedirche non sei cantas cousas, e ao final ti atopaste con que, pois mira, non abro porque me están amargando, e logo chegan os portugueses no norte de Portugal e lle facilitan todo a esa mesma empresa, non? É que ese é un problema gravísimo, sobre todo no tema da sistematización e automatización de certas cousas, porque eu teño a sensación de que moitos empresarios non queren abrir ou non queren facer cousas porque simplemente todas as trabas, e non falo sanitarias, non falo vou abrir un bar e temos un problema coa sanidade porque ese é obligatorio, unha cousa lógica xeral, pero non é normal ter que acudir á facenda 2 ou 3 veces para facer un trámite que se podría facer con internet coa firma digital, e que iso non é normal. Eu penso que eses puntos son moi importantes, sobre todo para dúas cousas. Sobre todo para a xente que é xoven e quere emprender, que di, pois como aquí non teño oportunidades, márchase, entón o que nos queda é un avellentamento moitísimo máis amplio da cidade, porque se a xente se vai, a media de idade sube. Entón, que propostas tedes vos tanto para xente xoven como para as persoas maiores, para dinamizar o que ven sendo a cidade e a provincia? As persoas maiores o que hai que facer é cuidalas, non? Porque traballaron toda a vida, estiveron axudándonos aos que estamos aquí a sair adiante, aturáronos nos momentos de crise, financiáronos e por tanto o que hai que facer cando son maiores é xenerarlles unha calidade de vida extraordinaria, que vivan no seu territorio, que non os manden a lugares que parece que son a parca ancianos en vez de lugares... É unha vergonza. É unha vergonza, da igual o partido que leve eso como se de titularidade privada. Hai algunhas residencias que dan medo, que son como películas de terror. Sabes por que iso? Porque a administración non está facendo o seu traballo que fiscalizar esa residencia. Pero tamén é culpa, sen cada un que teña a súa marcha de responsabilidade, tamén é culpa da sociedade, por entender que as persoas maiores poden estar nun sitio aparcadas, porque non é novo que cada vez máis a xente ten
aposta máis en valor da xente xove, só hai que ver as empresas, como consumidores, como potenciais consumidores, que a xente maior. Entonces a xente maior como que é aparcada da sociedade, como que é menos valorada. E iso tamén é un problema de educación, non? Como diría Millán, de educación social, que eu penso que a xente, sobre todo os políticos, teñen que empezar a pôr en valor que moita xente xubilada é un activo, non é un pasivo. Non sei como vedes vos. Bueno, pois tal cual, me parece moi boa a túa exposición. Que dicir, non teño moito máis que añadir. A sociedade neso ten que mellorar, e ten que mellorar a través das administracións, evidentemente, a través da educación, non? Agora que empeza a haber xa centros que interactúan os máis pequeniños con máis maiores, non? Como a Fundación Amancio Ortega que fixo isto aquí, non? Pois nos parece, bueno, extraordinario. Eu encantaríame que os meus pais embelleceran no seu pobo, rodeado dos seus veciños e podendo ir á misa os domingos, sabes? Que decir, non ter que marcharse, queda moito por facer. A mí me parece que esta provincia, por exemplo, unha asignatura que ten pendiente é conectar a provincia co campus universitario. Por exemplo, nos propoñemos que o campus universitario, que xa está facendo grandes esforzos, pero hai que defendelo, porque aquí están constantemente atacando o campus universitario de Ourense en detrimento de outros campus de outras provincias, non? E eu penso que, por exemplo, o campus e unha proposta que xa fixemos no Concello e que creemos nela, hai que conectalo, por exemplo, co sector do viño, que decir, que xa está xenerando postos de traballo, pois a innovación, tecnoloxía, sabes? E que haya por aí unha ramificación que teña conexión co campus. Propostas en materia universitaria. Claro, outro tema é conectalo, por exemplo, co textil, non? Que pensa que aquí ahora mesmo temos un dos maiores exportadores do textil do mundo, que está aí a familia Domínguez facendo un traballo extraordinario, non? Pero temos outros como Vale, pero se me permites, non é para interrumpir. Quería preguntarche máis cousiñas da provincia, porque xa que te temos aquí, imos aproveitarnos que eres o primeiro edil que nos visita, non? Que está... Ah, sí? Sí, o resto, de momento, non están no Concello, así que imos aproveitar a visita. Vale. Teño moita curiosidade, falabaste antes, temos que pôr en valor o noso. O digo, toda a razón. Aspecto turístico, que propón Cidadáns para... Porque eu, se me permitides, Galicia para mí é un sitio brutal para o turismo. Unhas paraxes que non se coñecen, unhas praias, unha zona de montañas espectaculares, pero teño a sensación de que dende a Xunta non se promociona todo o que se ten que promocionar, como que somos un pouco de, bueno, se non podes ir á praia Mediterráneo, podes vir a veros a nos. A min iso prodúceme bastante tristeza. Non sei vos que propostas tedes neste... Mira, aquí a provincia de Ourense ten un potencial tremendo no termalismo e na Ribeira Sacra. E todo Ribeira Sacra, a xente que ven queda impactado ca beleza dos paraxes naturais. Nós, como familia, no meu caso, na miña casa dedicámonos ao tema do aloxamento turístico, vale? Estamos metidos en varios proxectos e tal, e levamos un tempo experimentando esa cuestión. Entón, coñecémola de primeira man, é meu compañeiro que máis está co tema, coñecémolo de primeira man. Ahora mesmo, nós como provincia precisamos que a Administración Autonómica promocione a Vía da Plata, o Camiño Mozárabe, porque só están constantemente promocionando outros camiños, como o Camiño Francés que xa está hipersaturado. Só ese elemento consigue vertebrar a provincia inteira por donde pasa, porque ti ahora mesmo vas camiñando e vas encontrando un montón de concellos que teñen aloxamentos turísticos, que teñen os seus restaurantes, non? Que teñen todo o que precisa un peregrino para o seu día a día, non? E iso, ademais, se non os coñecedes, tendelos que coñecer, existen en Ourense uns homes e unhas mulleres que son unha asociación de amigos da Vía da Plata que tiñedes que traer aquí un día, porque levan un montón de anos... Invitados que... Mira, tendes que contactar con eles, porque levan un montón de anos promocionando a Vía da Plata desde Ourense, sin medios. Chegaron a facer unha guía da Vía da Plata, varias edicións dunha guía, e eles mesmos se dedicaron incluso a señalizar o camiño, que decir, andar eles por o camiño señalizando e tal. Gracias a iso se xenaron un montón de albergues nesta provincia. Eso é un dos elementos. O termalismo, evidentemente, é un dos grandes atractivos desta cidade e desta provincia, pero temos que creer nel. Eu, por exemplo, hai unha cousa que me entristece moito, porque a mí me atrae desde o punto de vista persoal, incluso o tema, que nós temos un alcalde que non cree no termalismo, o considera un bluff. Entonces, evidentemente, se o capitán do barco non cree no barco, dificilmente o resto dos mariñeiros van poder facer algo, porque, non? Claro, non sei se foi ano pasado, fai 2, incendiáronse, bueno... A terma da Chabasqueira. Sí.
vai haber unha solución a curto prazo ou imos seguir agardando? Estánnos trasladando a esperanza de que sí, pero de momento non nos trasladaron aínda cal vai ser a solución. Pero, se me permites, eu non vou discrepar contigo. A min o termalismo encántame, pareceme un recurso espectacular. É que non, o que pasa é que non consigo acabar o fío, pero me preguntaba de cales son os potenciales entonces enrolleime moito con eso, pero realmente a provincia é unha provincia que desde o punto de vista natural, desde o punto de vista patrimonial, desde o punto de vista deportivo, desde o punto de vista etnolóxico, desde o punto de vista etnográfico, é dicir, ten todo eso que se pode conectar e temos o produto perfecto. Esta provincia é perfecta para facer turismo. De feito, hoxe todas as casas de turismo rural desta provincia teñen o brao ocupado. Todas. Sí. Adiantaste un pouco o que eu che quería dicir, porque eu non me gusta cando a xente abusa de Ourense, termalismo perfecto, un recurso fantástico, pero a mí, cando me preguntan un pouco, cando eu quero promocionar a cidade, a provincia, falo moito da nosa gastronomía, falo moito do noso centro histórico. Ourense é unha cidade que é coñecida como Atenas Galega, e boto moito de menos que se poña en valor o feito de que temos uns cascos máis impresionantes, non sei se do Estado, porque non estiven en todos, pero tiven a sorte de estar en moitas cidades, e Ourense moito máis espectacular, non? Entón, de feito, a xente que ven repite, estou seguro. Vos tedes pensado algún tipo de promoción patrimonial? É dicir, non abusar das termas, que é o de sempre. Promoción do patrimonio e da gastronomía. É que aí precisamente onde che decía que nunha provincia como Ourense tes que crear fíos conductores para atraer a xente. E afortunadamente a xente ahora xa está vindo moita xente, e eu lo digo por a experiencia persoal, por exemplo, pola Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, independentemente de que o que veña vaya logo a parte de Lugo, non? Ou que vaya a Monforte, bueno, onde vaya, pero alóxase en Ourense, non? Entonces está xenerando unha riqueza tremenda. Que ten que facer esta cidade? Conectar a cidade coa Ribeira Sacra. E para eso tens que facilitar a vida aos que nos visitan, porque hai un tema que, por exemplo, o transporte, que se tú si ves sin coche... O transporte público é fundamental. Claro. É fundamental en Europa, e ten que ser fundamental en España, ten que ser fundamental en Ourense, porque cada vez máis temos que ir cara a un consumo e un desarrollo turístico sostible, e os coches, pois, non o son. Bueno, pois ti ahora mesmo non atopas un transporte que te leve a Ribeira Sacra, por exemplo, non? Pois eso o que ten que facer precisamente a administración, aínda que non sexa rentable de entrada, que decir, pois tendrás que perder diñeiro. Despois, a nós, por exemplo, parecenos importantísimo dotar de medios aqueles organismos que están facendo unha labor de promoción da Ribeira Sacra. Por exemplo, se falades un día cos técnicos do Patronato de Turismo da Ribeira Sacra, os que fan a labor de coordinación de todos os ayuntamentos para promocionar a Ribeira Sacra, porque sabes que son diferentes provincias e despois dentro de diferentes provincias son diferentes concellos, e cada un ten as súas particularidades. E se tú fas unha ruta de sendeirismo, tens que poñer de acordo a todos os concellos polo que pasa a ruta de sendeirismo para facer unha labor de limpeza, non? De señalización, quer decir, hai unha labor detrás moi potente. Pois a eses técnicos non lles dan medios suficientes para facelo, por exemplo. É moi complexo, todos a todos de acordo. É algo que... No, pero se existe o organismo, pero tú vas falar con eles e dinche que dótanos de medios escasos, pois que os doten de medios suficientes para... Volvemos de antes, falta axuda da administración para novas iniciativas. E creerse o tema, hai que creerse o tema, porque se non te crees, pois dificilmente vai avanzar. Que ese é outro punto moi importante, porque unha vez que crea riqueza nesas zonas que non son urbanas, crea riquezas no rural. Claro. Que é o punto seguinte, porque vemos que o rural está completamente esquecido. Tanto, pois, pode ser do partido que queiras, que danos igual, que o noso, que a min, o parecer, non me vai cambiar ninguén, porque eu vexo o rural completamente olvidado. Sobre todo, os meus avós, a miña avoa vive en Ríos, e que é un auténtico páramo. Un páramo industrial, un páramo de traballos, é un páramo de xente xoven que o único que fai é ou vai o fin de semana a ver a boa, como é o meu caso, ou fai algunha ruta de senderismo, pero porque eles queren ou porque lles dá gana. Entón, cales son as medidas de Ciudadanos para o rural, específicas para o rural? Pois non so que, bueno, hai varias líneas de actuación. Unha delas é o de igualar a xente que viva no rural, que ti non tes por que vivir no rural e ser agricultor. Podes vivir no rural e ser diseñador, non? Pero para eso hai que romper esa brecha digital que ahora mesmo existe, non? Entre unha persoa que vive nun territorio urbano a un que vive no rural, porque dificilmente vas poder traballar. Quer decir, isto desde ali o mellor non o podemos facer, desde Ríos non o sei, descoñezo se o poderíamos facer ou non, pero podo che dicir que a cobertura que temos no meu pobo, que é do Concello de Ourense, que Palmes,
non permite facer casi nada por internet. Entonces, Que Palmés, que non é un sitio abandonado no medio da provincia. Efectivamente. Pois digo que hai unha administración ten que alargar ao rural as mesmas prestacións que alarga na cidade. Na cidade só fan as empresas porque lles convén, porque teñen clientes, pero no rural non. E polo tanto precisamos de traballar eso. Precisamos que a xente sexa capaz de rentabilizar vivir no rural. Ti vas a vivir ali se tes en donde traballar, e para iso hai que buscar todos os potenciales, como en Ríos, coa castaña, ou cos produtos agrícolas, ou cos produtos cárnicos, non? Que por ali hai xente que o está facendo moi ben. Pois esos produtos poñelos en valor, facilitarlles que podan vivir diso, non? É dicir, a administración pode xenerar espacios, parques temáticos, que dicir, pode facer un montón de cousas que fagan que a xente vaya indo cara ali. É que ese é un problema, porque a min eu teño a sensación de que existen dous tipos de rural. O rural de interior e o rural de costa. Claro. Que o rural de costa está moitísimo máis desenvolto no tema da brecha digital, hai moitísima máis xente, que é outro tipo de rural que estáse como, ou ben non descuidando tanto como pode ser o rural de interior, pero que ao final vai rematar todo no mesmo, porque se non se desenvolven outras provincias, as provincias costeiras non van encher ese oco deixado por Lugo e Ourense, non? Non sei como vedes ti esta diferenciación entre as provincias de interior e as provincias costeiras. Falamos habitualmente de que hai un rural a dúas velocidades, a velocidade da costa e a velocidade do interior. É unha cousa que non nos preocupa moitísimo, tamén queremos saber as propostas de Cidadáns. Hai, tradicionalmente, nós temos un grupo en Europa moi potente que están funcionando precisamente para beneficiar cuestións relacionadas coa agricultura, tamén coa pesca, non? Beneficiar os produtores galegos. Tradicionalmente sempre existiu de cara a Europa que as subvencións viñan por a desventaxa que tiña a Galicia no interior, non? E sin embargo, cando chegaban aquí, a administración autonómica sempre inclinou despois esas axudas, orientounas cara a costa, non? E polo tanto existe unha discriminación bestial entre Ourense e Lugo con respecto a Coruña e Pontevedra. Eso é algo que... E contra eso queremos loitar. Eu, de feito, pedía que se tiñan a ben darme a confianza e conseguir ser parlamentario no Parlamento Galego, precisamente ter esa voz de Ourense no Parlamento, non? De exixir para aquí o que partidos como o Partido Popular tradicionalmente foi despachando cara a Vigo, non? Cara a Pontevedra ou cara a Coruña. Como parlamentario que estás falando, imagínate no Parlamento. Como ves Galicia e como ves Ourense dentro de 4 anos? Nun minuto, por favor. Bueno, pois eu vería se Ciudadanos fora chave no goberno galego, no futuro goberno galego, teño clarísimo que aquí o señor Feijóo non volve poñer un pé, salvo que veña cos proxectos debaixo do brazo. Eso o teño meridianamente claro. Bien, pois antes de coñecerte un poquinho máis, antes de rematar, quería pedirvos a todos que se chegastes ata aquí, entendo que vos gusta o programa, polo tanto que vos suscribades ás nosas canles de YouTube, que nos sigades no Facebook, no Instagram, que nos poñades comentarios, mandedes preguntas, que nos critiquedes tamén, que sempre é bo. Estamos abertos a todo tipo de propostas. Ben, como se xa te advertín antes, gustanos acabar con un minuto persoal para coñecerte un pouco máis, fora da política. Entón, gustaríanos saber, nunha frase ou nunha palabra, unha cidade especial para ti. Florencia. Unha película? Das que vin últimamente, teño un problema que teño unha memoria de pena, non? Entonces ves un montón de películas e non me acordo dos títulos, pero Los Miserables me encantou. Unha canción? Non sei, gustaba moito Silvio Rodríguez, unha canción que nunca lle debes dedicar a nadie pero que sempre conectou comigo, que era Ojalá. Unha viaxe? Unha viaxe, México. Unha pendente unha pendente. Que tenes pendente ou que che marque o que ti queiras, pasada, presente, bueno, futuro. Teño pendente facer o Camiño de Santiago. Un ano especial para ti? 2006. Unha persoa? Meu compañeiro. Última... É miña nai, porque son os dos están aí a par emocionalmente. Última pregunta que intentamos adaptar a cada convidado. De Pontino a Pontino, onde se está mellor de cañas? En Ponte Canedo ou no centro?
Ponte Canedo sin duda, pasa que hai un follón para levar a xente ali, sempre me está, teño unha amiga que sempre me reprocha que, oye, deixa de tirar tanto para... É que se está moi ben na Ponte de Cañas, bueno, Eu teño clarísimo. a mí me gusta moito Ourense porque é unha cidade super cómoda para sair, non? Sí, E en general os viños son maravillosos, pero a Ponte ten un encanto especial, sí. Estou totalmente de acordo. Pois, isto foi todo. Ata aquí chega a entrevista de hoxe. Que tal te atopaches? Ben, moi ben, moi ben. Perfecto. No, boa, porque é unha idea me parece moi chula, sí. Pois agradecemos... Tendes que montar algún follón para darvos a coñecer así máis. Algo, tendes que traer un invitado a pegarlle ou algo. igual eu comezo demasiado forte, pero bueno, valoramos a tua... Non, é broma, pero sí, felicitarvos porque, oye, está moi ben que a xente teña iniciativas deste tipo. Quedas convidado a vir facer a valoración das eleccións Claro. a posteriori. Perfecto. Así que moitísimas grazas por vir e moita sorte nas eleccións. Graciñas. Oye, podo vos pedir o voto, non? Hombre, eso faltaría. Vale. Pois queda pedido, Pois ata aquí o programa de hoxe de Ourense Fala. Nos próximos días faremos algún especial máis das eleccións, que xa se nos bota o tempo enriba, e algún programiña máis de invitados xerais. Pola miña parte, David, nada máis. E nada menos, moitísimas gracias por vernos.